Miguel Ángel Gallardo dimite despois da dura derrota electoral do Partido Socialista en Extremadura. Os socialistas obtiveron os peores resultados da historia, deixando polo camiño 10 escanos. Mentres, o Partido Popular celebra a vitoria de María Guardiola. Feijóo advírtelle a Pedro Sánchez que os resultados de Extremadura confirman o declive do Partido Socialista. E o xulgado decide non procesar o exconselleiro do Mar Alfonso Villares. A xuíza non ve motivos para facelo e pecha a instrucción. Villares fora investigado por unha presunta agresión sexual. Chuvia de millóns en Galicia, no sorteo da lotería de Nadal. O Gordo quedou fora, quedou lonxe de Galicia, pero o segundo premio, sí, deixou case 100 millóns de euros entre os traballadores da firma de moda de Vigo, Bimba e Lola. Un terceiro trouxo 10 millóns para a Coruña e 3/5 deixaron millóns espallados por varias localidades do país. Que tal? Boas noites. Imos co asunto do día. Os malos resultados do Partido Socialista nas eleccións de Extremadura teñen as súas primeiras consecuencias. Miguel Ángel Gallardo presentaba esta mesma tarde a súa dimisión. O candidato e secretario xeral dos socialistas de Extremadura obtivo os peores resultados da historia desa comunidade, perdendo 10 escanos, Marcos. Sí, Jesús, as eleccións de Extremadura xa se cobraron a súa primeira víctima, como decías. Esta tarde o secretario xeral e candidato do Partido Socialista Extremeño, Miguel Ángel Gallardo, presentou a súa dimisión tras presidir unha executiva que durou case 2 horas e media. Gallardo explicou o remate que se trata dunha decisión lóxica motivada polos pésimos resultados e nega presións de Ferraz. Tamén recoñeceu que a súa imputación empañouno todo. Iso sí, continuará como deputado e seguirá estando aforado. Nesta xuntanza estivo tamén presente o histórico Rodríguez Ibarra, que pediu ao partido unha abstención para a investidura de María Guardiola. A gañadora pedía, por certo, xenerosidade a todos. Falará con todos tamén e volveu agradecer hoxe a victoria nas eleccións. Recorden que o Partido Popular conseguiu máis escanos que a suma das forzas de esquerda. Miguel Ángel Gallardo chegaba á reunión da Executiva Rexional coa decisión tomada de dimitir como líder do PSOE en Extremadura tras firmar o peor resultado dos socialistas na historia da comunidade. Horas antes pactara con Ferraz deixar o partido en mans dunha xestora ata a celebración dun congreso extraordinario. Una decisión tomada, absolutamente madurada en la seguridad de que esa responsabilidad tomada en primera persona va a significar un nuevo impulso para el Partido Socialista. ¿Usted sería partidario de que el PSOE se abstuviera para evitar el avance de la extrema derecha? Lo que tenga que decir lo diré dentro. No medio da crise, en unha tensa xuntanza da Executiva Rexional, o expresidente extremeño Juan Carlos Rodríguez Ibarra instou os socialistas a abstérense para facilitar a investidura de María Guardiola. Ni siquiera voy a entrar en ese tema porque la responsabilidad de esa decisión le corresponde a la gestora. O obxectivo sería dinamitar un pacto con Vox, o partido que máis creceu nestas eleccións e que está disposto a facer valer os seus votos no goberno extremeño. Los votos de Vox no van a ser ni invisibilizados ni traicionados. El Partido Popular reflexiona y está dispuesto al gran cambio que han pedido los extremeños, pues ahí está Vox. De momento, María Guardiola, gañadora das eleccións, non moveu ficha. A candidata do PP apela á responsabilidade do resto de partidos para non bloquear a investidura. Yo lo que voy a pedir es responsabilidad. Extremadura necesita estabilidad, necesita un gobierno fuerte y eso es lo que voy a pedir a los partidos políticos, responsabilidad y lectura sensata de lo que han dicho las voces. As negociacións empezarán nos próximos días. Viamos neste vídeo a María Guardiola, precisamente agora falamos dela, da gañadora da noite de onte. O Partido Popular reuniuse hoxe mesmo para celebrar a súa vitoria, a vitoria de María Guardiola, ali en Extremadura, un feudo, hai que lembrar que é históricamente socialista. Alberto Núñez Feijóo afirma que o declive irreversible de Pedro Sánchez non fixo máis que comezar.
Na sede do PP en Madrid, María Guardiola recibiu o aplauso dos seus compañeiros de filas. A Dirección Nacional cree que a súa vitoria marca o camiño cara a Moncloa, que este é o primeiro paso para facerse co Goberno de España. Se ha activado un efecto dominó que no va a parar. El declive irreversible del Partido Socialista no ha hecho más que empezar. Los españoles no quieren más sanchismo. En mensaxe de Feijóo, os socios que apoian a coalición. Caerán con Sánchez. Menos entusiasmo había este luns na sede do PSOE. Ha sido un mal resultado para el Partido Socialista. Pero aínda así, queda Pedro Sánchez para mucho rato. Pedro Sánchez non analizou en público os resultados en Extremadura e iso que a primeira hora compareceu para anunciar que Milagros Tolón, ata agora delegada do Goberno en Castela Mancha, xa é a nova ministra de Educación, FP e Deportes. E Elma Saiz, a titular de Seguridade Social, agora, ademais, é a nova voceira do Executivo. Abre así unha nova etapa. Con energías renovadas, con las pilas cargadas. E xa pactou con Bildu a prórroga do chamado escudo social. Los resultados de aire de Extremadura son preocupantes, pero no por ello menos esperables. Mais ácida é a análise que fai o sector crítico do PSOE con García Paje a cabeza. Sobra autoengaño e falta autocrítica. O mesmo pensa Podemos, que si celebra os resultados de Unidas por Extremadura. Creen que rompe a súa tendencia a baixa. Es una muy buena fórmula, así que yo creo que es el camino que hay que seguir. É unha fórmula na que está a Izquierda Unida, pero que exclúe a Sumar. Imos ver os números, imos ver como quedaron esa noite electoral de onte. Vemos como o Partido Popular sácalle 11 escanos ao Partido Socialista nestas autonómicas, 29 deputados do PP fronte a 18 do PSOE. É o peor resultado da historia para os socialistas nunhas eleccións en Extremadura. Perden 14 puntos e 10 escanos. O arco parlamentario complétase coa suba de Vox, da que falábamos antes, eses 11 deputados, e de Unidas Podemos, que acada 7 deputados. E aquí, en Galicia, no país, Alfonso Rueda defende que os resultados, eses resultados dos que lles acabamos de falar en Extremadura, lexitiman a María Guardiola para ser presidenta e formar goberno. O líder dos populares galegos destaca tamén o máis resultado dos socialistas nestes comicios. Hay el Partido Socialista que en todo caso, y creo que ese es el resultado más claro de estas elecciones, se ha pegado un batacazo espectacular. Una de las condiciones que se ponían para entender que el PP tendría un buen resultado era tener más votos que la izquierda. Los ha tenido y por lo tanto eso lo legitima para formar gobierno. Outros asuntos, o xulgado de instrucción de Ferrol decidiu non procesar o ex-conselleiro Alfonso Villares. A xuíza pechou a instrucción do caso e, ademais, este agora terá que levarse á Audiencia Provincial da Coruña, que deberá confirmar ou revogar esa decisión. A xuíza pecha a instrucción do caso e non ve motivos para procesar o exconselleiro do Mar tras a denuncia por presunta agresión sexual interposta por unha presentadora de televisión. A decisión supón un paso previo ao arquivo da causa e será agora a Audiencia Provincial da Coruña a que deba pronunciarse. O xulgado de Ferrol trasládalle o caso para que confirme ou revogue a decisión da xuíza instructora. Alfonso Villares presentou a súa renuncia á fronte da Consellaría do Mar no pasado mes de xuño despois de que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia lle notificara que estaba sendo investigado por unha presunta agresión sexual. O exconselleiro deixaba o cargo declarándose inocente e para centrarse na súa defensa, renunciando así á súa condición de aforado. O PSDG celebrou esta tarde unha reunión extraordinaria da Executiva Nacional Galega, como anunciara Basteiro hai uns días. No foco, as denuncias de presuntos abusos sexuais e laborais a persoeiros dentro do partido e, no fondo, as discrepancias internas entre distintos grupos no seo dos socialistas galegos. Que deu de sí, Xesús? Xola, que tal? Boa tarde. Pois foi unha executiva breve, o que tardaron en fixar a data do próximo 10 de xaneiro para celebrar ese Comité Nacional do PSDG. Servirá para estudar, para analizar como se foi xestionando por parte da dirección durante estas semanas os casos de supostos acosos sexuais e laborais dentro do propio partido. Ademais, tamén se aproveitará ese comité para estudar e para preparar as próximas eleccións municipais de 2027. Grazas, Xesús. E dende mañá os produtos lácteos europeos van ser máis caros na China. O xigante asiático decidiu aplicarlles un arancel de entre o 22 e o 43% aos queixos frescos, procesados e os azuis, tamén algúns tipos de nata. Dende a Xunta reclaman negociar para evitar que esas medidas perxudiquen o noso sector.
Pedirlle ao Goberno do Estado que tente negociar con China, non? Que faga o posible para que estes aranceis non afecten aos produtos españois e que non teñan que ser os produtos do agro, sobre todo os produtos do agro de Galicia, os que paguen as incapacidades ou os aranceis que ao mellor Europa lle pon a China noutro tipo de sectores. E hoxe o Consello da Xunta aprobou dúas novas ofertas de emprego público que suman 123 prazas para reforzar o persoal dos centros sanitarios. Un cento delas serán para postos de difícil cobertura. Visto e procede a Xunta aos decretos de dúas novas ofertas de emprego público para o sistema de saúde galego. Asuntos tamén para reforzar o persoal dos centros sanitarios públicos e ofrecer máis estabilidade aos traballadores. As dúas convocatorias correspondentes ao 2025 suman 123 prazas, 100 en postos de difícil cobertura e 23 para profesionais vencellados á saúde pública e á administración sanitaria. Eses 100 prazas de postos de difícil cobertura, 41 serán para especialistas en hospitais comarcais, 32 para pediatras de atención primaria e 27 para médicos de urxencias. A Xunta anuncia un concurso oposición con outras 54 prazas de persoal sanitario de ofertas de emprego público de anos anteriores nas categorías de psicólogo, farmacia ou inspectores. Este luns autorizou ademais que o alumnado dos ciclos de FP Dual de Laboratorio Clínico Biomédico e de Dirección de Cociña fagan prácticas nos hospitais públicos a partir do vindeiro curso. Veciños de Cangas concentráronse esta mesma tarde diante do Concello para protestar contra o aumento na taxa do lixo. Os veciños percorreron as rúas da vila contra a decisión da Mancomunidade de adiar este pagamento. Din que a Mancomunidade ignorou os milleiros de alegacións que se presentaron durante estas semanas e que a suba da taxa é unha decisión xa tomada en firme pola Mancomunidade. En Marín, unha muller apareceu morta nun lavadoiro. Polo momento, investíganse as circunstancias deste suceso, Iván. Foi neste lavadoiro no lugar do Pozo na parroquia de Santo Tomé de Piñeiro. Era un familiar da vítima quen alertaba os servizos de emerxencia contra 1:30 da tarde ao atopar o corpo da muller sen vida de 74 anos de idade. Polo momento investíganse as circunstancias do suceso, aínda que as primeiras hipóteses apuntan a un accidente e a unha morte por afogamento. A muller morreu aquí neste lavadoiro, un lavadoiro de pedra tradicional dos moitos que abondan por Galicia. Grazas, Iván. Día tráxico ali en Marín e día tráxico tamén en Vilanova de Arousa. Morreu un home de 80 anos que caeu co coche ao mar. Foi un dos empregados da estación de servizo do Porto quen se decatou desa caída e avisou os servizos de emerxencia que non puideron facer nada por salvar a vida deste home. Ingresou en prisión o presunto autor da morte da súa compañeira de piso. Este sábado lembrarán na Coruña, Xoel. Sí, esa é a última hora precisamente deste caso. Este xulgado da Coruña acaba de decretar a prisión comunicada e sen fianza para este mozo que está sendo investigado precisamente por un delito de homicidio. Pasaba a disposición xudicial esta tarde logo de participar durante a mañá na reconstrucción dos feitos que tivo lugar na mesma vivenda na que aconteceu este suceso o pasado sábado. Segundo as primeiras investigacións, este mozo estudante mantería algún tipo de discrepancia cos outras tres compañeiras de piso e por motivos que se descoñecen acabou acoitelando a unha destas rapazas que falecía horas despois no choac debido á gravidade das feridas que recibiu no pescozo. Era un momento en que o mozo acusado de acabar coa vida da súa compañeira de piso abandonaba o edificio onde sucederon os feitos. Había poucos meses que compartían vivenda na Coruña, el por estudos e ela por traballo. No piso vivían ademais outras dúas mulleres. Este piso, ya digo, foi dejado por este chico que estaba, o sea que no le renovaron y metieron que por lo visto lo hicieron en habitaciones alquiladas. Os feitos sucederon o sábado na cociña da vivenda. O mozo acoitelou supostamente a súa compañeira de piso no pescozo e logo prendeu lume nun colchón provocando un incendio. Yo lo he pasado peor momento de mi vida. Me he visto sola en un séptimo sabiendo que había fuego abajo y que no sabía qué pasaba. Segundo puido saber a Televisión de Galicia, as tres mozas que compartían o piso xa lle trasladaran á caseira problemas de convivencia co suposto homicida, mesmo que tiñan medo polo seu comportamento. Os veciños do edificio aseguran que nunca escoitaron leas entre eles. O no, porque además deben de ser gente, llevan pocos meses aquí, o sea, y aquí somos muchos vecinos y no te enteras. Mi mamá me dijo que lo vio al chico, pero
Fue ese mismo día que lo vimos al chico, pero nunca más. A vítima chegou a ser intervida no complexo hospitalario da Coruña, pero faleceu poucas horas despois pola gravidade das súas feridas. E prisión tamén para o condutor acusado de provocar un accidente en que morreu un motorista. Lembrarán, esta fin de semana foi en Salvaterra de Miño na madrugada do venres ao sábado. O turismo saiu do seu carril e foi bater contra o motorista, un veciño de Vigo de 30 anos que faleceu nese mesmo lugar. Despois do accidente, a Garda Civil atopou a ese conductor do turismo nun bar. Ali fixéronlle a proba de alcoholemia e deu positivo. Agora, o xulgado número 3 de Ponteareas enviouno a prisión preventiva. Imos con asuntos moito máis agradables. Comezou o Nadal, comezou o inverno e chegou a neve a Galicia. A cota caeu nos 600 metros en Lugo e en Ourense tamén na montaña de Ourense, o que obriga a circular con precaución e ademais deulle traballo ás máquinas quitaneves. Non houbo, por sorte, incidencias graves que lamentar. A parte lúdica foi a protagonista. Entrou o inverno e con el a neve. Está ben, está todo blanco. Está ben. Tiene que estar así todo o ano. A primeira impresión, a beleza. El panorama diferente, ahora pues con Navidad pues encima pues da gusto verlo así. O branco sorprendía a quen ia chegando a Galicia. La verdad que nos sorprendió la nieve. De hecho, venimos casi todos los años y después de un montón de años, la primera vez que vemos la nieve. Nieve despois de Benavente, non? Sí. Dominou o xogo porque non se rexistraron incidencias graves. Agora ben, non quedaba outra que circular con moita precaución e ir limpando as vías. A Deputación de Lugo, por exemplo, ampliou a 16 as quitaneves, máis os vehículos de apoio. A neve caía dende o domingo por riba dos 600 metros en Lugo e Ourense. Podes transitar, peor era cando estábamos 8 días sin salir da casa, pero agora temos moitas máquinas para limpar e non hai problema ningún. A cota de neve subiu os 1000 metros na tarde deste luns. Este martes abre o Complexo Deportivo Invernal de Galicia, a estación de Manzaneda. Hoxe foi día de neve aquí en Galicia e foi día de saúde pois para case toda España. Os que non nos tocou un can na lotería, día de sorte foi por os que tiveran calquera destes números. Van sair aquí neste pantallón. O premio gordo, o 79.432 e o segundo, bueno, por certo, que o gordo esquivou Galicia, pero caeu Proeto. O segundo premio, como lles dicía, o 70.048, o terceiro, 90.693, son os tres máis importantes. Houbo dous tamén cuartos premios, o 25.508 e o 78.477, e houbo 8 quintos premios, que non os vou contar agora. E tampouco hai que esquecer as pedreas. Se queren saber, por certo, se o seu décimo está premiado ou non, poden facelo capturando o código QR que sae agora mesmo nas súas pantallas, coa cámara do móvil. O gordo, como lles dicía, pasou de longo por aquí, pero a lotería deixou aquí tamén moita ledicia, sobre todo entre o persoal de Bimba e Lola en Vigo. Xogaban o que acabou sendo o segundo premio, case 100 millóns de euros. 79.432, 4 millones! Foi un gordo bastante madrugador e moi celebrado no Salón de Lotarías. Ás 10:44 da mañá, o sorteo de Nadal deixaba unha chuvia de cartos na provincia de León, 728 millóns de euros repartidos por 3 administracións. A da Bañeza foi a que máis vendeu, 117 series, preto de 500 millóns de euros, a maior parte repartidos polo club de fútbol local e outros establecementos da comarca. A parte da provincia de León, o gordo só chegou a Madrid a través dunha asociación que repartiu 16 series. O que ller sobrou vendérono na administración. Vinieron, pidieron un 2, le di este 2 y está hecho en participaciones. Han devuelto un poquito, a partir de la semana pasada ha estado una semana en ventanilla, o sea que también vecinos y gente que ha pasado por aquí se lo han llevado porque no ha quedado ninguno. No tengo ni idea porque como lo tengo en mi casa no lo sé, pero... Madre mía, ¿cómo está usted? En las nubes. Como para non estar nas nubes. Fíxense, nestas imaxes son imaxes de alegría, de ledicia, de brindar con champaña.
E son imaxes do persoal de Bimba e Lola, en Vigo, esa empresa téxtil que xogou o que a postre acabou sendo o segundo premio, como eu dicía antes. Case 100 millóns de euros, Patricia. Sí, exactamente 97 millóns de euros, case un terzo de todo que repartiu no conxunto de España este segundo premio, o que comezou como unha xornada normal para os 500 traballadores de Bimba e Lola, acabou en festa, unha festa que aínda continúa ademais neste local de Vigo. Prácticamente todos tiñan algunha participación de 5 euros, desas que se repartiron na empresa e que agora no sorteo de hoxe lles deixaron 30.000 euros. Foi a maior chuvia de millóns en Galicia, pero non foi a única, porque o terceiro premio deixou 10 millóns de euros na Coruña, e tamén algo en Lugo, en Ribadeo ou en Chantada. Tamén un cuarto, varios dos quintos quixeron traer algo de sorte a Galicia, non fixeron estes últimos millonario a ninguén, pero sí lle adozaron o luns a todos os afortunados. Na sede viguesa de Bimba e Lola, a ledicia estupaba ás 9:20 da mañá. Os 70.048 do segundo premio deixaban a firma téxtil 97 millóns de euros. A maioría dos seus 450 empregados tiña participacións de 5 euros e os máis afortunados, este décimo que vale agora 125.000. Último día, compramos la lotería, decidimos participar y voy a pagar. Es mi cumpleaños. Oye, pues vaya regalo. Ya, es la primera vez que juego a la lotería. O terceiro premio regou a Coruña con 10 millóns de euros. Na administración alcalde Lens venderon 20 series do 90.693. Case todo en despacho agás 40 décimos que repartiu un comercio dos Rosales. 2 milloncitos de euros que soban un pa allá abajo. Los otros 8 están aquí. Ese terceiro tamén deixou 1 millón de euros en Chantada e Beliscos en Lugo, Ribadeo, na Illa da Arousa ou no Porriño. Xa empezamos a mañá con outra enerxía. Con este frío que fai, polo menos, unha alegría, non? Sacar o champán e vender aquí con todos os veciños como estamos aquí é o mellor que pode ter un loteiro. O cuarto premio, o 25.508, alegroulles o luns aos clientes da administración da Rúa do Paseo de Ourense. Deixou na cidade 200.000 euros. Sabemos que algún vendeuse online, e sabemos que un rapaz que va a ser pai no mes de xaneiro. Jorge tamén repartiu un dos 3 quintos premios que recalaron na comunidade. Un deles deixou en Pontevedra 2.700.000 euros, boa parte deles adquiridos por unha empresa do polígono de Barro. Estou encantada porque queda aquí na ciudad, que facía moitísimos anos que non tocaba un premio importante de Navidad na ciudad. Algúns deses décimos premiados con 6.000 euros tamén se venderon en Sanxenxo, Fisterra ou Salvaterra do Miño. Pois eche ben bonito ver xente contenta, verdade? Pois moitos dos premiados seguro que andan agora pensando, cavilando como hai que facer para cobrar ese premio e ademais quedara ben con Facenda, que vai ser o máis complicado. Para cobralo, se son de menos de 2.000 euros por décimo, en calquera administración de lotería vanllos pagar se levan o comprobante ou o mesmo décimo. E se é de algo máis, hai que ir ao banco, neste caso no BBVA ou en CaixaBank. E quedar ben con Facenda, pois esa é a parte máis complicada. Se o premio é de menos de 40.000 euros, non hai que pagar nada, está exento. E se é de máis, pagarán o 20%, pero do que supere eses 40.000. É dicir, se cobran 100.000, terán que pagar o 20% de 60.000. 12.000 euros. E se o premio é compartido, eses 40.000 exentos repártense proporcionalmente. Se comparten un décimo entre 4, pois todo o que pase de 10.000 euros por cada décimo terá que pagarlle a Facenda o 20% de eso que supere os 10.000. E máis cousas, os menús preparados triunfan cada vez máis polo Nadal. Encargar a comida para celebrar as xuntanzas da familia nestes días é unha opción interesante, mesmo para quen tradicionalmente adoite cociñar na casa. Desfrutar da cea de noite boa en familia e na casa, iso sí, sen ter que pisar a cociña, unha opción que ano tras ano gaña adeptos. Antiguamente quen cociñaba? As nais, pero cada vez pois as nais poden cociñar menos, entonces pois a xente prefiere encargar. Neste negocio de comida preparada da Coruña teñen 150 pedidos para Noiteboa e Nadal. A oferta é ampla. En entrantes, sempre o salpicón de cocochas de rape e colas de langostinos. Este ano tamén a ensaladilla de bogavante e colas de langostinos. David, responsable de 4 tendas gourmet, calcula que van polas 500 encargas para este Nadal. Os entrantes, que é o noso rango, o noso mundo, que é o tema dos embutidos, os queixos, o xamón de bellota cortado a cuchillo.
Peixes, carnes e sobremesas completan a oferta destes menús para levar que mesmo semillan unha opción interesante para quen ten por costume cociñar na casa. En la familia hay gente que también encarga. Sí. Y te soluciona el tema si tienes 20 personas en casa. Teño comido e teño collido algunhas cousas e, a ver, teño moi boa calidad, precio. Comidas de Nadal que se adaptan aos novos tempos en perder o espírito destas festas. Máis festas, Papá Noel arrastrouse pola fachada do Hospital Germán Strías de Badalona para visitar os nenos ingresados nunhas datas tan significativas, caras de sorpresa e de ilusión dos máis cativos e de nós. Ao ver chegar o Papá Noel, sexan felices e ata mañá.